Contedores ateigados, pavimentos sucios, acumulación de residuos e malos cheiros. Esta é a situación que denunciou o BNG de Ribeira facendo eco das queixas veciñais que demandan unha maior limpeza viaria durante a época estival. Ao longo deste verán son múltiples as queixas que nos estiveron chegando e é patente que os veciños e veciñas de Ribeira teñen un malestar profundo coas deficiencias que está presentando o servizo de recollida de lixo, onde é habitual ver contedores completamente ateigados, incluso en horas de mañá e de tarde, e que pasan así días e días sen que o Concello pase a recollelos. Tamén é habitual ver como os residuos se acumulan no chan despois de eventos multitudinarios, pero tamén en días normais, como hoxe no que nos atopamos no Malecón, estamos vendo como o pavimento está nunha situación deplorable, con falta de desinfección evidente en determinados puntos, especialmente naqueles nos que se concentran os contedores. Os nacionalistas entenden que as deficiencias que presenta o servizo de limpeza veñen derivadas dun contrato insuficiente no momento da adxudicación, pero instan o Executivo a realizar unha mellor planificación, especialmente no caso de eventos multitudinarios con grandes aglomeracións. É evidente que o servizo de recollida de lixo e limpeza viaria presenta unhas deficiencias motivadas de que no seu día, cando se aprobou e se adxudicou por parte do Partido Popular, pois era un contrato insuficiente para atender as demandas da poboación de Ribeira, especialmente no verán. Agora ben, cando nós estábamos gobernando, sí que facíamos unha mellor planificación dos eventos festivos e teño que dicir que despois das festas do verán de Ribeira, o Malecón xa tiña unha primeira desinfección en profundidade que este ano non se acometeu. Dende o BNG apostan por prestar especial atención á fracción marrón, na que se debería reforzar o control e tamén promover o seu uso. É unha fracción que emite especiais cheiros, pero dende o Concello, obviamente, se teñen que reforzar, encargar de que isto non suceda. Ademais, tendo en conta que non usar esta fracción implica unha suba das taxas do lixo por culpa da Xunta de Galiza e, por tanto, o Concello ten que actuar inmediatamente nisto. Animar a veciñanza con campañas, concienciar para que se reforce esta fracción e cada vez a xente a empregue máis. Ademais da mellora da recollida do lixo no centro urbano, demandan un reforzo do servicio nas parroquias. Tenden a man o equipo de goberno para incrementar as partidas destinadas á limpeza para evitar prexuizos á cidadanía, e especialmente os negocios da hostelería e do comercio. Dende o Concello de Ribeira entenden que as necesidades de limpeza aumentan no municipio durante a tempada estival, onde o incremento de poboación coincide coa realización de numerosos eventos, situación que xa levou o Executivo a reforzar o servizo de limpeza e de recollida do lixo. Isto que para nós é fundamental, non? En todas as épocas do ano, se cabe máis agora no verán que a poboación se multiplica e hai un aumento moi notable de poboación, o manter esa recollida de basura, esa recollida de lixo, esa recollida selectiva, tamén a limpeza viaria, por suposto, porque hai moitísima máis xente, porque hai moitos máis eventos que tamén ensucian moitísimo máis, e desde logo nós o que lle estamos pedindo á empresa concesionaria é o máximo rigor, o máximo traballo que nos consta que se está facendo, que se está traballando arreo en que as rúas estén do mellor xeito posible. Esta mesma semana se empezaba con un novo produto que se estivo aplicando na parte peatonal do que é a contorna do mercado municipal, por onde estivo a Feira Artemar a pasada semana, que se fixeron na mañán de hoxe tamén moitos dos callexóns que parten desa rúa peonil e que se vai a estender polo resto de peatonais e resto da zona urbana que precisa ese lavado a presión tamén con un produto específico para limpar o que é a pedra. E a partir de aí tamén, efectivamente, pasamos todos os días incidencias de onde pode haber puntos onde os contenedores están máis cheos. Sabemos que se está tomando boa nota deso, incrementando tamén onde fai falta cubos de lixo e incrementando en parroquias, en lugares onde o expoñente de visitantes é maior, tamén os días de recollida. Polo tanto, estáse traballando arreo para que todo este nas mellores condicións posibles. Sabemos que hai dificultades e sabemos que hai puntos que costa atender un pouco máis, pero efectivamente creo que se está facendo un esforzo tamén por parte dos traballadores do servicio de limpeza. En resposta aos nacionalistas, a alcaldesa entende a crítica construtiva, pero lembra que o pasado verán se daba unha situación similar cando o BNG estaba á fronte do goberno. E recordarlle, como non, ao Bloque Nacionalista Galego que eles xa estuveron antes, que saben o que hai e que en outro momento as cousas estaban bastante peor. Polo tanto, creo que temos mellorado moito co servicio de limpieza no que é este ano con respecto ao ano anterior
e que, desde logo, se eles teñen a mantendida, este goberno ten a mantendida absolutamente sempre para recoller de xeito construtivo, por suposto, e sumando forzas, pois, calqueira iniciativa que sexa para mellorar a calidade de vida dos cidadáns. Dende o Concello fan tamén un chamamento á colaboración cidadá, animando a deixar os residuos nos contedores ás horas indicadas e comunicar o depósito de enseres voluminosos para evitar a súa acumulación na vía pública.